Os afeccionados ao atletismo teñen unha cita o domingo día 22 de xuño en Ribeira. A partir das 10 da mañá disputarase a carreira El Canario 5K, que acada xa a súa quinta edición. Vaise a realizar na Plaza Pablo Neruda, ao lado do Concello. A carreira absoluta vai a sair arredor das 10 da mañá por un circuito urbano que collerá Malecón e Carolinas e máis o parte do Porto. E despois tamén, a partir das 10:45, serán despois os que son as categorías a partir de 3 anos, e despois por parellas tamén a zapatilla inclusiva para persoas con diversidade, que se fará un pequeno circuito arredor do Concello. Mais aló do carácter competitivo, o evento pretende converterse nunha xornada deportiva para disfrutar en familia, con probas para todas as idades. Ademais dos premios en metálico na categoría absoluta, haberá agasallos para os mellores corredores locais e medallas para as categorías escolares. Animar tamén porque temos premios para os corredores locales, que son uns trofeos para os 3 primeiros masculinos e femeninos, e despois temos uns vales que nos entrega a tienda de Podium Sport daqui de Ribeira, de 100 euros para os primeiros, un pantalón deportivo para os segundos e uns calcetins para o terceiro. O sea, que animar a todos os do Concello a que veñan correr, porque eses premios son para os locais, entonces que se animen. Despois temos tamén para os absolutos premios metálicos e trofeos para os 3 primeiros, tanto masculinos como femeninos. Despois hai medallas para todas as categorías, para os nenos máis pequeniños tamén terán medallas para todos eles. Os interesados en participar poden inscribirse ata o mércores 18 na web carreirasgalegas.com. Esperamos vos a todos aquí.